sesión das xornadas Introducir a perspectiva de xénero na participación cidadá, que, como sabedes, comezaron a semana pasada, cunha primeira sesión na que nos acompañaron Beatriz López, da cooperativa Arabías, desde a Galiza, e Marta Fonseca, dende o colectivo Punsis de Barcelona. Nesta primeira sesión o que fixemos foi achegarnos a dúas entidades que desde a práctica, pois, tanto do ámbito do urbanismo, no caso do colectivo Punsis, como desde o ámbito socioeducativo, pois traballan a través de procesos de participación, no? E incorporando unha mirada de xénero, unha mirada feminista neses procesos. A partir desas prácticas, o que lles pedimos é extraer ou identificar boas prácticas, elementos que nos poden axudar a incorporar esta mirada, no? E exemplificar e inspirarnos para facelo. Hoxe, de algún xeito, abrimos un pouco máis o foco nesta mesma dirección, facendo quizáis un exercicio máis de abstracción para ver como incorporar á teoría estes procesos, ver como se relaciona e que diálogo establece tamén con esa práctica, e seguir identificando cales son estes elementos a ter en conta e que definen políticas e procesos que incorporan unha mirada de xénero na súa concepción, no? E na súa práctica. Entón, para iso hoxe contamos neste caso con dous perfís, dúas mulleres feministas e politólogas especializadas en ciencia política, das que seguro que podemos aprender moito e que será moi inspirador e a que xa lles agradezo de antemán pois a súa participación e o seu tempo. Entón, por unha banda, vos presento a Natalia Paleo, que ademais vai intervir de primeira, como poñendo un pouco máis o marco e falando desde o ámbito e desde o enfoque das políticas públicas. Ela é, como vos dicía, doutora en Ciencia Política pola Universidade de Santiago e mestrado en Xestión Pública pola Universidade Pompeu Fabra e ten moitos anos ás costas neste ámbito da investigación, no? De feito, a través da súa tese de doutorado, quero nomear unha obra que se extrae dela, que é pioneira tamén un pouco no desenvolvemento das políticas municipais de xénero, e que foi publicada no 2018 pola editorial Laio Vento, baixo o título As políticas municipais de xénero en España, o caso dos municipios galegos. Natalia actualmente é profesora na Universidade de Santiago de Compostela e investigadora do Grupo Arnela, que é a rede de investigación en Igualdade de Dereitos e Estado Social. Entón, Natalia, benvida, dende a Galiza, e dende outro recuncho do norte da península, neste caso dende o País Vasco, Mireia Espiau, tamén feminista, politóloga, socióloga e máster en Igualdade. Ela é profesora en diferentes mestrados sobre igualdade e violencias machistas. Non sei agora exactamente en cuantos estás, Natalia, pero sei que en diferentes másters aí en el País Vasco. E tamén ten moita experiencia tanto no ámbito das administracións locais como técnica de igualdade, como tamén desde a consultoría especializada en cuestións de xénero. E Mireia falaranos un pouquiño máis e aterrará un pouco máis este marco no que ten que ver cos procesos de participación cidadá. Entón, nada máis, xa calo, con moitas ganas de escoitarvos. Mireia, non che dixen que ia falar galego, pero eu creo que nos entendemos máis ou menos. E sin máis, xa vos cedo a palabra. Gracias. Pois moi boa tarde a todas e a todos. Como dixo Andrea, o meu nome é Natalia e, bueno, en primeiro lugar, gustaríame comezar felicitando, non, ao Concello de Narón por esta experiencia que me parece, bueno, fantástica e tamén imprescindible, e agradecéndolle que me convide a participar. Grazas tamén a Andrea e a Olaia, non? Que son as persoas que se puxeron en contacto comigo. Téñolles que agradecer especialmente, non? Que foran persuasivas e que casi que me convenceran, porque, bueno, por cuestións de conciliación, non? E carga total de traballo, pois facíaseme moi complicado poder estar, pero por outra banda sei que é un tema tamén que ten que ver, non? Co que hoxe abordamos aquí, polo tanto agradézcolle a súa insistencia e a perspectiva feminista, non? Para entender a situación, porque foi o que me fixo finalmente decantarme. Bueno, teño que dicirvos que realmente eu non me considero unha investigadora experta neste tema de participación. O que eu teño estudiado fundamentalmente son as políticas de xénero e sobre todo no ámbito municipal, pero é un tema que quizáis dos que máis me interesan e teño achegado a el dende a miña práctica profesional. Traballei pois sobre 10 anos ou máis como técnica de igualdade, sobre todo en Cataluña, e case dende o principio pois tiven a sorte de poder participar en procesos participativos desde ese rol de técnica. E entonces, tamén un pouco atendendo a petición que me fixeron Andrea e Olalla, e tratando de non pisar o que despois vai a facer Mireia, pois o que vos presento aquí un pouquiño son as ideas ou o marco conceptual que a min do que eu me servín, non, para poder traballar nestes procesos participativos. Logo no debate, pois a mellor eso, podemos profundizar, pero non me centro tanto no que eu fixen, non, na parte práctica, sino no que a min me sirveu para pensar eses procesos. Vou a compartir a presentación, titulei na participación e igualdade de xénero, democratizando a democracia. Bueno, para min o punto de partida á hora de falar de participación, non? E de pensar na participación cidadá, na participación das mulleres, na perspectiva, por que incorporar a perspectiva de xénero é o por qué, non? Por que é necesario. E despois de ter claro o por qué, pois viría o como. Neste sentido, paréceme importante identificar, non, o contexto no cal levamos a cabo a participación e tomar como punto de partida pois o modelo de democracia do que nos reximos, non, que sería o modelo de democracia representativa que, como sabedes, pois é un modelo predominante en Europa que se fixo predominante ao longo do siglo XX e que se sustenta pois en dúas ideas claves e simples, non? Que son a delegación e a representación, non? Delegamos nunha serie de personas que son escollidas por nós a nosa representación e polo tanto, a toma de decisións. Neste sentido, a lexitimidade deste modelo pois quedaría vencellada directamente, non? A que todas as personas participamos e, polo tanto, todas as personas somos representadas por estas personas que escollemos. Para eso, sírvese de dous mecanismos tamén fáciles de entender, que sería o sufraxio universal, non? O dereito que todos temos a votar, e os partidos políticos que compiten, non? Polo poder legislativo a través dunhas eleccións, en principio, abertas e plurais. Este sería o contexto no cal nos plantexamos, non, a participación. Que acontece? Bueno, acontece que a partir dos anos 60 do século pasado aproximadamente, co auxe dos movementos sociais, pois comézase a relacionar, non, a cidadanía ca idea do exercicio dos dereitos civís, é dicir, co exercicio das liberdades, cos dereitos políticos, non, co sufraxio, pero tamén ca participación e co exercicio dos dereitos sociais, o acceso a bens, servizos e recursos, e co que sería o desenvolvemento, non, de todo o estado de benestar. E neste contexto comeza a producirse unha importante desafección política que cuestiona a lexitimidade, non, dos partidos políticos tradicionais e dos sindicatos como actores que como os únicos actores, non, ou os actores exclusivos que poden participar na toma de decisións. Comézase a cuestionar en que medida estes actores realmente representan ou poden representar pois a totalidade da cidadanía. No marco deste proceso de desafección comeza ademais a incrementarse a abstención electoral, vale? A participación de todas e todos facendo valer ese dereito ao sufraxio. Ese é un feito, un elemento que se mantén ademais ao longo do tempo. Por exemplo, o dato nas eleccións galegas, non, de 2020, a abstención foi do 41,12%, por exemplo. En terceiro lugar, outro elemento importante é que se comeza, dende o ámbito da xestión pública e das políticas públicas, a visibilizar que hai dificultades importantes para identificar as necesidades e demandas da cidadanía, pois que cada vez son máis complexas. Hai dificultades, vese que hai dificultades para poder deseñar políticas públicas que realmente solventen. Os problemas que ten a xente. De feito, xa hai problemas para identificar ben cales son eses problemas, vale? Para deseñar e facer un diagnóstico adecuado de cales son esas problemáticas. Ben. E é neste contexto, polo tanto, onde entra, onde se cuestiona a lexitimidade da democracia representativa. Este modelo que esquemáticamente vos poño aquí, non? Onde a cidadanía escolle os representantes e os representantes e o personal técnico deciden as políticas públicas, pero non hai relacións recíprocas aí nin que se alteren nese circuito, non? Neste contexto, dende o ámbito académico, pois, xurde, non, un rico debate que comeza pois, a plantexarse, non, por que a legitimidade, por que esta crisis de lexitimidade, como se pode facer, que se pode facer para recuperar a lexitimidade democrática, non? E comézase a plantexar, non, a necesidade, pois, de aprofundar, non, na democracia, de integrar novas formas de participación nos procesos de toma de decisión e bueno, hai un debate moi amplio no que non entro, no que non profundizo máis, porque hai diferentes correntes, non, que cada unha pois fai fincapé pois nunhas cuestións ou noutras. Pero sí que queda patente de todo este debate a necesidade de aprofundizar na participación e na cidadanía activa. Paralelamente, os gobernos e administracións, pois claro, buscan, no marco desta crisis, non, novos mecanismos pois, que poidan servir para soster, non, e optimizar a democracia. Comézase a fomentar a cultura participativa en todas as instancias da administración, das administracións públicas, e comezan a impulsarse procesos participativos, comézase a crear novas fórmulas de comunicación e debate no seo das corporacións e organismos municipais, fálase de administracións públicas orientadas cara á cidadanía, vale? Un cambio de paradigma, e búscase tamén fórmulas para xerar un recoñecemento positivo sobre as actuacións que leva a cabo a administración pública, xerar un recoñecemento positivo entre a cidadanía, vale? Que recoñeza, que vexa esas políticas públicas que se levan a cabo. Pero, claro, neste contexto, na medida en que se desenvolven estes procesos de innovación democrática, xurde, por dicilo de algunha maneira, a crítica á crítica, vale? E comeza a cuestionarse ou a preguntarse si realmente estos procesos participativos son inclusivos, é dicir, serviron para solucionar os problemas que se decía que tiña a democracia representativa? Promoven realmente a igualdade de acceso da cidadanía á interlocución co poder na elaboración de políticas públicas? Conseguen iso? Bueno, son moitas as voces, non, que dicen que non, e que realmente comeza a asumirse a posibilidade de que estes procesos de democratización, pois en moitos casos reproducen e naturalizan pois as relacións de dominación, entre elas as de xénero. E aquí a teoría política feminista, non? E o feminismo, pois ten feito unha labor importante e unhas achegas importantes á hora de explicar isto. Si aplicamos a todo isto a perspectiva feminista, que é o obxecto desta intervención, tráigovos a Carol Pateman, unha politóloga sabia, das moitas politólogas, non hai moitas, polo menos non moitas visibles, pero esta é das politólogas visibles sabias, que no seu momento escribeu O contrato sexual, que é unha obra que ten tido un gran impacto, non? Na teoría política feminista e non feminista, e que Carol Pateman tamén é unha experta en teoría da democracia, e que vén a decir que para as feministas, en realidad, a democracia xa existi, xa non, xamais existiu, porque as mulleres nunca foron admitidas como cidadás plenas e igualitarias en ningún país que se chame democrático. E ademais dice que a teoría e a práctica democráticas serven, se non incorporan a perspectiva feminista, se non incorporan de forma explícita a perspectiva feminista, en realidad serven para manter unha forma, as formas de dominación, non? En este caso a dominación dos homes sobre as mulleres, non? E que, como vedes aquí, convértese en realidade nunha burla, non? Aos ideales e valores que se supón que a democracia pois debe encarnar. Esta autora explica, bueno, en diversas obras, non?, que o desafío que o feminismo lle plantexa á democracia é algo tan contundente, non?, como que a democracia non é compatible, non pode ser compatible ca subordinación das mulleres e, polo tanto, que non é compatible ca división sexual do traballo, vale? Que sería un dos elementos fundamentais, pois, desta subordinación. Por outro lado, nesta crítica ou nesta mirada feminista, non, a cara á democracia, si analizamos a democracia representativa dende unha perspectiva feminista, non, e no marco tamén de todo ese proceso de crítica que se levou a cabo, o feminismo pois tuvo un papel fundamental, non? O feminismo, de feito, pois desafiou dende o seu nacemento pois o que foi o nacemento ao mesmo tempo da democracia, non? Mulleres como Olimpia de Gouges, por exemplo, non? Que pagou co prezo da súa vida, pois reclamaba os dereitos das mulleres tamén a ser ciudadanas durante a Revolución Francesa, non? E como bueno, o dereito a ser representantes, non? Por exemplo, e como algo que hoxe nos parece obvio non era para nada obvio, e como o movimento sufraxista, dende as teorías da democracia é continuamente invisibilizado, non aparece prácticamente ningures, como o movimento sufraxista tuvo que levar unha loita incansable para poder conseguir o voto das mulleres. Explica, por exemplo, Carol Paseman, que en Inglaterra o movimento sufraxista estuvo 48 anos, nada máis e nada menos, de forma ininterrumpida para conseguir o voto das mulleres. E non foi, pois eso, hasta mediados do siglo, a primeira metade do siglo XX, non, que as mulleres comezaron, en boa parte dos países europeos, a ter o dereito ao voto. En España, no 31. Outro elemento que hasta fai nada se invisibilizaba, pois era a infrarrepresentación política das mulleres, non? A escasa presenza, a pesar de ter o dereito do sufraxio recoñecido, a escasa presenza das mulleres nos cargos electos. E non só iso, sino cando estaban, o escaso poder e a escasa capacidade de influencia na toma de decisións. Isto hasta fai nada non se cuestionaba nin se facía nada para revertir a situación. E por outro lado, e non menos importante, pois a presenza marxinal que te continúa tendo a día de hoxe e que pouco se cuestiona, pois a igualdade de xénero na axenda política, todas as demandas, non, que poden ter as mulleres vinculadas ás desigualdades que viven na axenda política. En que medida as políticas públicas que se están deseñando pois responden a esas necesidades e problemáticas. Ben, que pasa? Que cando trasladamos a mirada cara á participación, cara ao que se deu en chamar a cidadanía activa ou a democracia participativa, pois desde unha mirada feminista a cousa non mellora moito, non? Tráigovos aquí a Jone Martínez, que é politóloga tamén vasca como Mireia e que ten analizado e estudado moito tamén todo o que ten que ver ca participación e a democracia participativa, e póñovos aquí unha frase que sintetiza ben o que ela plantexa, non? Que dice que hai unha tendencia na teoría xeralista da democracia participativa, que por suposto non incorpora a perspectiva de xénero, a creer que os canais de participación pois levan inscrita de forma natural a perspectiva feminista, que polo feito de promover a participación, xa de forma automática se reverte todo o que son as desigualdades de xénero, claro. Isto, como dice Ione, realmente está obviando o sistema sexo e xénero que pois atravesa todas as formas de participación, non? E de ser e de estar no ámbito público e privado, e polo tanto é un error. De feito, unha das principales problemáticas que hai nos procesos de innovación democrática dende esta perspectiva é pensar que a participación, empezar a participación como unha forma neutral de intervir no espacio público. Ese é un dos principais obstáculos, porque se de entrada non recoñeces as desigualdades, as asimetrías e problemáticas que hai nese aspecto e non traballas para, non as pensas para traballar e influir nelas, pois vanse a reproducir. Esta cegueira, dende unha perspectiva feminista, aínda é maior, porque poñemos o foco ou ponse o foco exclusivamente na esfera pública, estruturando a participación en función da división público-privada. Polo tanto, unha vez máis, non, reproducindo esas desigualdades. Dende a teoría feminista, neste sentido, tense salientado, non, que a presenza dunha diversidade de participantes non se traduce necesariamente nunha maior calidade democrática nin nunha maior visibilización das experiencias das mulleres ou de outros grupos sociais que foran tradicionalmente excluídos. Non ten por que ser así. E é unha falacia non dar por feito ou utilizar a participación alegando que isto acontece. Neste sentido, tráigovos tamén a outra politóloga sabia, vale? Aproveito a intervención para facer difusión de politólogas, Jane Masbrain, que dice que hai evidencias claras, non, de que as diferencias entre mulleres e homes na ocupación do espacio público e da palabra tradúcese en realidade no feito de que ser muller, non, limita o poder, de intervir no debate, de participar, vale? E faino de maneiras moi sutiles e moi difíciles a veces de medir. E iso está demostrado, e ela en algunhas das súas investigacións demostrouno empíricamente, se non nos serve ca análise máis teórica, está demostrado empíricamente. Tráigovos ademais outro concepto de outra politóloga, Iris Young, que é o concepto que me parece interesante de exclusión interna. Vale? Que ven a decir Iris Young? Bueno, ven a decir que a pesar de estar presentes, neste caso as mulleres, pero tamén ao mellor, outro tipo de colectivos ou grupos sociais excluídos, non? Que o feito de estar presentes no foro, nun foro, nun proceso, a pesar de estar presentes, as personas poden sentir, non, que as súas reclamacións pois non son tomadas en serio, non? E que, polo tanto, non son tratadas con igual respeto. É dicir, trátase de como, a pesar de participar en determinados movimentos sociais, como participar en determinadas organizacións e estar presente, as túas demandas, preocupacións e demais, pois non son tidas en conta. E isto que decía Iris Young, fai tempo, tense amosado moito máis recentemente, non, en análisis de, pois eso, de participación, por exemplo, en movimentos sociais, non, de como as mulleres sistemáticamente sinten, ou sinten non, expresan, non, que son realmente excluídas internamente, a pesar de estar. E supoño que en algunhas organizacións políticas, a pesar de que non teño visto agora en concreto algún traballo concreto sobre isto. Ben, e aterrando xa máis, non sei como vou de tempo, non o estou medindo, Andrea, ti disme cando queiras que pare, paro. Tres eixos clave, non, a ter en conta á hora de garantizar a participación das mulleres. Isto parte dunha proposta que facía nun traballo que, moi, bueno, que vos recomendo, de Mireia con outras autoras no 2005 e que foi collido por unha compañeira miña de aquí do USC, Alba Alonso, no 2017, cando traballou a participación das mulleres en Barcelona, e colleuno como metodoloxía para poder analizar que problemáticas, non, había agora de participar. E entonces estes tres eixos serían poder participar, saber participar e querer participar. Tres eixos a ter en conta, non? Poder participar, pois fai referencia aos tempos e dinámicas adecuadas para que as mulleres realmente poidan estar e participar nestes procesos. Neste senso, o traballo de Alonso, non? Tras entrevistar a un número significativo de organizacións de mulleres, concluía que a falta de tempo continuaba sendo un dos problemas fundamentais. A falta de tempo, ademais, vinculado directamente e claramente á división sexual do traballo, continuaba sendo un dos problemas fundamentais á hora de que as mulleres puideran participar. As mulleres amosábanse, eran mulleres que participaban en organizacións de mulleres ou feministas exhaustas e, bueno, ela transcribía no artigo algunhas, e, bueno, nun traballo máis amplio que ten, algunhas declaracións non concretas de, bueno, pois ao final tes que escoller onde participas, onde non participas, porque non nos dá a vida, non, para poder participar. E salientaban, ademais, como este problema se vía agravado no caso das mulleres que participan en organizacións porque non se produce unha renovación. É dicir, son sempre as mismas mulleres as que participan nos diversos espacios de participación e as que fan ese rol de representación, non? E, polo tanto, bueno, pois era complicado. Desde este punto de vista, é necesario, non, abordar cualitativamente como facer. Para que a participación non amplíe a carga de traballo total que xa temos ou teñen as mulleres, non? E que isto non se convirta a participar nun proceso que teña un efecto desempoderante para as mulleres, non? Por lo tanto, non se trata de participar máis, senón de participar mellor e ver como podemos facer para participar mellor. En segundo lugar, o segundo eixo, saber participar, fai referencia ás capacidades, non, adecuadas para poder participar. Neste sentido, Alonso, neste último estudio, amosaba, non, que as mulleres afirmaban, non, que non tiñan ou que non tiñan as capacidades e a formación e a información necesaria para poder facer contribucións significativas ás políticas públicas. Neste sentido, detecta, non, a autora un crecente desaxuste, non, entre a complexidade que foron adquirindo as políticas de xénero, as políticas públicas de xénero, tamén vinculado á integración da perspectiva do mainstreaming de xénero, que incorpora a igualdade de xénero nos diferentes ámbitos de actuación, e o que se espera, neste caso das mulleres cando participan. Vale? Aquí claramente manifestábanlle, pois, que non se vían capacitadas ou non sabían como, non, contribuir neste caso a determinadas políticas para as cales se lles requería que participasen. En terceiro lugar, aquí habería máis cuestións, pero ao mellor, seguramente desde unha perspectiva máis práctica entrará despois explicará despois de unha perspectiva máis práctica Mireia, porque a veces tampouco non son formación ou tal, simplemente o feito, non, de falar, o feito de atreverte a tomar a palabra, o sea, aquí habería máis cuestións. E por último estaría o de querer participar, o terceiro eixo, non? Que fai referencia á motivación e ao recoñecemento das mulleres como interlocutoras. E neste sentido, o que plantexaban as mulleres das organizacións entrevistadas en Barcelona é que moitos espazos focalízanse, sobre todo cando hai novos equipos de goberno, en rendición de contas, en explicar que van a facer. E xa é obvio que non van a ter esa capacidade de influencia, non se deseña o proceso participativo para que elas inflúan, senón para que escoiten, non, o que van facer e que, polo tanto, pois, non, ao mellor non lles interesa ou non creen que poidan invertir o seu tempo niso, non? Polo tanto, a capacidade de influencia é relevante. É dicir, si van a poder ter ou non van a poder ter capacidade de influencia real no proceso de políticas públicas e vai a servir para as problemáticas que teñen. E, por outro lado, este eixo tamén pódese conectar, non, coa crecente instrumentalización e cooptación que a veces se fai, non, da participación. Como cando se percibe que isto é así, que se está instrumentalizando a participación, non, con fins electorais, con fins partidistas, pois, dende logo, prodúcese unha desmotivación clara e bueno, pois eso, non se quere participar directamente. E por outro lado, outro factor que se salientaba era a pouca visibilidade, non, e recoñecemento que hai do esforzo que require participar, do esforzo que lle leva ás mulleres participar. E como en moitos casos, ademais, ese esforzo non ten un retorno, é dicir, ti participas, pero non sabes a capacidade de influencia, nin o efecto, nin o impacto que vai a ter o que dis. Cando, bueno, pois eso pódelo facer unha vez, pero seguramente a segunda vez xa non van a volver a ir, si saben que pois, non hai ese recoñecemento, non? E hasta aquí estes tres eixos, e agora si teño tempo para dúas últimas diapositivas ou xa acabei? Vale, simplemente, mira, acababa a miña intervención facendo unha síntesis que estuven facendo repaso de leccións propias, non? De leccións que eu saquei da miña experiencia directa, non? En procesos participativos con mulleres non mixtos, que son nos que eu participar. En primeiro lugar, e está vinculado a todo o que vimos, non? Ter claro antes de comenzar calquera experiencia participativa, cal é o obxectivo que persegue, non? Cal é o obxectivo que se persegue e garantir que hai unha vontade política e técnica, porque a veces falla unha e a veces falla outra, firme para realizar o proceso participativo e para asumir os resultados que se obteñan de dito proceso. Hai que ser honestas e consecuentes. En segundo lugar, é importante deseñar unha diagnose de xénero no territorio antes de comezar o proceso participativo. Para min isto nos procesos que eu participei foi fundamental. Coñecer a procedencia, a idade, situación laboral, social, ter un mapa sobre as principais problemáticas e as trayectorias tamén participativas. Se hai Concellería de Igualdade que está facendo xa ben o seu traballo, moita desta información pois seguramente xa dispón, se ademais ten Consello de Participación de Mulleres ou Consello de Igualdade, se ten mecanismos xa en marcha, esta información pois a mellor xa dispón e, bueno, e só tes que profundizar un pouco máis, pero este diagnóstico para min é clave. Outra cousa que a min me funcionou bastante ben, foi crear un órgano ad hoc para levar o proceso participativo, un órgano mixto onde ademais de estar personal técnico da administración municipal que os levaban a cabo, había tamén mulleres do territorio no que vas a levar neste caso do concello, no que vas a levar o proceso participativo. Mulleres, ademais, tratando de ter unha pluralidade, non? En base a esa diagnosis previa que fixeches. E nestes casos, estas mulleres participan no proceso do deseño participativo e tanto desde o punto de vista técnico, non, do aprendizaxe que supón, como desde o punto de vista delas, do proceso de poder participar neste proceso, pois foi moi positivo e tuvo un impacto moi positivo no proceso participativo. Logo, clave, nos casos da miña experiencia, realizar unha boa campaña de comunicación e que esta campaña seña desde a proximidade ás mulleres, non? Desde diversificando estrategias e canles para acceder ao máximo aos espazos cotiás, non? Nos que nos movemos. Non apurar os tempos, que é un fallo que eu creo que se repite bastante, e planificar ben desde o principio os tempos que se precisan, dotar o proceso dos recursos técnicos e económicos necesarios, aquí poño entre paréntesis porque xa non me quixen meter, pero por exemplo, si é necesario, que supoño que vai a ser, ou polo menos nos casos, nas miñas experiencias o foi necesario, un servicio de atención a crianzas, pois que se poida pagar, si é necesario linguaxe de signos, pois que se poida pagar, si necesitas ter mediación intercultural, non? Porque hai población migrante, pois tamén o tes que poder incluir, etcétera. É necesario deseñar desde o principio unha avaliación e un sistema de indicadores. A isto moitas veces non se lle presta atención, pero é imprescindible para logo poderlle dar continuidade aos procesos participativos e para poder ver ben que fas ben e que non fas ben e como podes mellorar. Despois, eu creo que a Concellería de Igualdade é casi imprescindible para poder, a presencia da Concellería de Igualdade é imprescindible en todo este proceso para poder garantizar que o proceso participativo pois incorpore a visión de xénero. E finalmente, e eso que xa o dixen, pero volvo a repetilo, pero quería rematar con esto, a conxuntura política, que nunca se pode converter un proceso participativo nun mecanismo electoral. E non se debe facer eso, menos cando, digo menos porque me toca, directamente cando estás traballando pois eso, as desigualdades de xénero e estás traballando pois unha inclusión activa das mulleres, non, na política e na toma de decisións. E creo que me quedo aquí e despois, si queredes, pois no debate profundizamos. Moitas gracias. Ahora vou ya deixar de compartir. Non se poden escoitar os aplausos, pero sí que como Mariola poñelos na pantalla, visibilizalos desta maneira. Paseime de tempo, estou vendo ahora por primeira vez, non? Como? Que me pasei de tempo, que estou vendo ahora por primeira vez porque non tiña reloxo. No, dicir, moitas gracias pola túa intervención. En serio que creo que para min e para case todas, por non dicir todas as que estamos aquí, foi un placer escoitarte. E tamén gracias por isto, porque nomeabas o tema dos tempos, do difícil que é sacar tempo para estar aquí e do difícil que foi para ti tamén, e á vez traías na túa intervención esta cuestión, no, de non apurar os tempos. Entón, creo que precisamos tempo para escoitarnos, para poder expresarnos, ademais ti preocupada tamén por cuidalos, así que moitísimas gracias. Temos tempo agora para escoitar tamén a Mireia, que se tome 20 minutos, media hora para falar, porque como sabedes estamos hasta as 7, así que, nada, gracias de novo, Natalia. E sí, as cousiñas que vayan saíndo, de novo, podedes compartilas polo chat, podedes ir xa anotando para preguntar despois, e agora daríamos paso á intervención de Mireia. Bueno, buenas tardes, lo primero, y encantada de estar aquí con vosotras, un placer. Daros las gracias por haberme invitado. La verdad es que hacía bastante tiempo que no hablaba de este tema. Últimamente estoy más en la práctica que en la teorización de la participación. Como comentaba antes Andrea, bueno, pues, en los últimos años he estado de técnica de igualdad en varios lugares, en este momento en el Ayuntamiento de Vitoria, y bueno, pues, intento también aquello que escribimos en el 2005, que creo que todavía está bastante vigente, pues intento aplicarlo en la práctica. No desde el servicio del área de participación, sino desde el área de igualdad, que es desde donde en este momento estoy trabajando. Había preparado un poco una presentación, sobre todo para que pudierais seguir un poco el hilo, más que porque leyerais las diapositivas, y también porque igual os interesa tenerlo luego como referencia, porque he metido ahí un poco más o menos todos los mensajes, y así para que lo pudierais tener. Si no desde aquí, pues luego os la mandaría. Bueno, pues, en primer lugar, bueno, un lujo además que haya hablado primero Natalia, porque me pone el marco y además está totalmente alineado con lo que yo voy a decir. Algunas cosas las tenía metidas, entonces aprovecho y paso más rápido, pero bueno, está muy bien porque me deja el camino además todo preparado. Yo, mi idea era, o lo que me habíais pedido en esta ocasión, era hablar más desde las herramientas o estrategias para incorporar la perspectiva de género en los procesos participativos, no tanto en las políticas de participación. Entonces bajo un poquito de nivel a ubicarnos más en lo que tiene que ver con los procesos y sí que aclarar que lo que he interpretado un poco de la petición que me hacíais era mostrar algunos elementos importantes para incorporar la perspectiva de género en los procesos mixtos, entiendo, y sobre todo en los procesos por invitación, ¿no? O sea, que no serían aquellos procesos participativos que llamamos por irrupción, donde un poco la demanda y el proyecto surge desde los movimientos sociales, sino que es, en este caso, la institución quien invita a un proceso participativo, ¿no? Entonces, bueno, pues desde ahí, cómo asegurar o qué cosas tener en cuenta para incorporar la perspectiva de género o la perspectiva feminista. Así como primeras reflexiones y bueno, pues confirmando un poco aquellas hipótesis que ya planteábamos en el 2005, sí que me parece importante reseñar que si bien normalmente en los ayuntamientos, que es donde yo más he trabajado, la gente que estamos en las áreas de igualdad y las personas que trabajan en las áreas de participación solemos tener mucha afinidad por aquello de la transversalidad, de que no solemos ser las áreas estrella, que somos más bien políticas blandas y todas estas cosas que nos suelen pasar y que nos entendemos mucho desde la resistencia, ¿no? Y desde esas intención de contagiar un poco al resto, pero es verdad que, sin embargo, pareciera que son procesos que llevan como un doble carril, ¿no? Y que nos podemos poner en común reflexiones, pero hay procesos participativos mixtos y hay procesos de empoderamiento de las mujeres, pero que el juntar ambas, ¿no? ambas direcciones o ambos procesos, pues se ha dado en pocas ocasiones, ¿no? Lamentablemente. También me parece que desde estas dos perspectivas, yo lo que veo es que hay una diferencia sustancial en el propio concepto del empoderamiento, ¿no? Porque yo no puedo dejar de vincular la participación ciudadana como un proceso de empoderamiento ciudadano, ¿no? O empoderamiento también de las mujeres en este caso. Entonces, yo creo que en los casos de, en los procesos participativos mixtos, cuando no hay un objetivo claro de incorporar la perspectiva de género, los procesos en sí mismos se entienden más como un medio, ¿no? para poder trabajar determinados objetivos. Sin embargo, yo creo que cuando abordamos procesos participativos desde las áreas de igualdad, ¿no? o con las mujeres en el marco del empoderamiento feminista, el propio proceso es un medio y un fin en sí mismo, ¿no? En la medida en que El aprender a participar y el poder ejercitar la práctica de la participación ya es en sí mismo un resultado esperado, ¿no? Más allá de si estamos participando, pues, para un proceso de urbanismo o para un proceso de lo que fuera, ¿no? Entonces creo que ahí hay una reflexión también que me parece importante que pongamos en común con las personas que trabajamos desde participación y desde igualdad. Al mismo tiempo, este paralelismo también se da en las propias estructuras, ¿no? O sea, tenemos, yo no sé, en Galicia supongo que también, pero en Euskadi hay consejos de participación de las mujeres o consejos de participación de igualdad, y luego aparte hay consejos de ciudad, ¿no? Como en dos estructuras que son totalmente diferentes, y luego pues tienes un consejo de juventud, otro... Entonces, claro, es muy difícil articular ambos lenguajes y ambas perspectivas cuando la arquitectura institucional es totalmente separada, ¿no? Tanto en las áreas políticas. Entonces, yo creo que es importante ver la manera en que podemos, de alguna manera, facilitar la interlocución entre estas estructuras. En el porqué, que ya aquí no me voy a detener porque Natalia ha hecho una descripción muy amplia, pero sí que me parecía importante destacar, bueno, aparte de lo que comentaba Natalia sobre que la incorporación de la perspectiva de género en la participación tiene que ver con el ejercicio pleno de la ciudadanía de las mujeres, ¿no? Entonces, desde ahí no habría más que hablar, ¿no? Para una democracia paritaria y una democracia real, no se puede obviar la participación de las mujeres, ¿no? Por otra parte, hablar de democracia participativa sin incluir la perspectiva de género en sí mismo es una contradicción, ¿no? Porque estaríamos limitando la participación del 50% de la población. Pero además, yo creo que incorporar la perspectiva de género, además, da más calidad, aporta mayor calidad a los procesos en los que estamos trabajando, ¿no? También, bueno, pues, hay normativa que nos obliga, si todo esto no convence, pues la ley obliga también a incorporar la perspectiva de género en las políticas, en los ámbitos y en todas las actividades que se hacen desde las administraciones. Entonces, bueno, pues se esté más o menos convencida o convencido, hay una obligación legal para hacerlo. Y creo que eso también hay que ponerlo a veces sobre la mesa cuando los otros argumentos nos fallan, ¿no? Luego yo creo que hay también como una idea, que antes lo comentaba también un poco Natalia, de que parece que si incorporamos la perspectiva de género en los procesos, pues es que lo estamos haciendo súper bien, pero que si no lo hacemos, pues estamos trabajando en la participación, ¿no? Y no se pone sobre la mesa que el no incorporar la perspectiva de género no es que se mantengan las cosas como están, sino que aumentan las brechas de desigualdad, porque está reforzando el imaginario y la realidad que hay, ¿no? Entonces, a mí sí me parece importante poner esto sobre la mesa. Un proceso participativo que no incorpora la perspectiva de género genera más desigualdad porque valida los mecanismos de poder. Entonces, creo que eso también es importante destacarlo. Además, creo que incorporar la perspectiva de género no es solamente tener en cuenta dónde están las mujeres y qué hacen, ¿no? Sino creo que es reconocer también las prácticas del movimiento feminista en torno a la participación. Entonces, en ese sentido, creo que hay que recoger y ver la manera en que todos esos aprendizajes de las prácticas feministas de participación se incorporan en los procesos participativos mixtos. También, incorporar la perspectiva de género en la participación, desde mi punto de vista, es también romper esa dicotomía, ¿no? Que pareciera que las necesidades o los problemas que afectan a las mujeres son problemas de las mujeres. Por ejemplo, si estamos hablando de una cuestión de conciliación o de un proceso participativo sobre dónde ubicar guarderías municipales en un municipio, pareciera que es un proceso que responde a las necesidades de las mujeres. Sin embargo, si es un proceso participativo que tiene que ver con ordenar el tráfico, es un problema social, ¿no? Entonces, bueno, me parece que hay que romper esa dicotomía y hablar de que son problemas sociales en cualquiera de los casos, ¿no? También creo que las últimas tendencias, ¿no? Ya llevamos ya tiempo desde las políticas de igualdad incorporando la perspectiva interseccional, ¿no? Y cuando hablamos de incorporar la perspectiva de género en los procesos, no solamente estamos hablando de cómo incorporar a las mujeres, sino en entrelazar esa perspectiva, ¿no?, con todos esos otros factores que generan desigualdad y que atraviesan la vida de las mujeres y de las personas. Entonces, bueno, el trabajar un poco teniendo en cuenta los márgenes, creo que también es algo que nos va a llevar directamente el incorporar de una manera adecuada la perspectiva de género. Y finalmente, creo que también hay que evidenciar que cuando trabajamos desde perspectivas feministas, lo que estamos haciendo es ir más allá de un proceso técnico, porque estamos hablando también de un proceso político en tanto en lo que pretende es cambiar las relaciones de poder que existen en la sociedad, ¿no? Entonces creo que también en ese sentido tenemos que ser honestas y ponerlo sobre la mesa, porque tiene que ver con una visión y un modelo político al que queremos tender. ¿Cómo incorporar esta perspectiva de género en los procesos participativos? Pues si estamos hablando de que se trata de un proceso político, creo que los procesos de participación que incorporan la perspectiva de género tienen que evidenciar esa necesidad de transformar las relaciones de poder e influencia que existen en la sociedad y que de alguna manera, como están en la sociedad, salen en los procesos participativos si tú no haces nada para evitarlo, se reproducen las más relaciones de poder y de influencia dentro de los procesos participativos. Y ese conflicto creo que hay que ponerlo a la luz en el marco del proceso cuando se plantean las reglas del juego. Y creo que hay que evidenciarlo para poder nombrarlo y de alguna manera buscar las estrategias que permitan solventarlo. También creo que hay que distinguir en el cómo muchas veces creemos que incorporar la perspectiva de género en los procesos de participación es incorporar las necesidades prácticas de las mujeres, ¿no? Entonces, aquí a mí sí me parece interesante como tirar un poco de la metodología del ámbito de la cooperación al desarrollo que distingue un poco los procesos de empoderamiento de los que hablan Naila Kabeer, que distingue entre las necesidades prácticas y los intereses estratégicos de las mujeres y que lo vincula con esas dos tendencias, ¿no?, que se hablaba en el desarrollo, que tiene que ver con abordar la participación desde una perspectiva de mujeres en la participación, en este caso, o género en la participación, ¿no? No estamos hablando solamente de introducir mujeres y que participen respecto a las necesidades que dicen tener, ¿no?, sino se trata de incluir la perspectiva de género y fomentar de alguna manera la presencia de las mujeres respecto a sus intereses estratégicos de género. Es decir, no se trata solamente de mejorar sus condiciones de vida, sino de favorecer y de mejorar su posición en la sociedad. Y estamos hablando entonces de relaciones de influencia y de relaciones de poder. En ese sentido, tanto en el objetivo de los procesos participativos como en el propio proceso, una cosa es que accedan al proceso participativo y otra cosa, como decía antes Natalia, es que podamos garantizar unas condiciones que faciliten su liderazgo e influencia en igualdad de condiciones respecto a los hombres. Por otra parte, sabemos que muchas veces las necesidades que plantean las mujeres en los procesos de participación no son necesidades propias, sino que lo que hacen es trasladar las necesidades de las personas de las que se hacen cargo, ¿no? Entonces, en ese sentido, creo que tenemos que estar también muy atentas para poder canalizar y facilitar que las necesidades que se ponen sobre la mesa tienen que ver con ellas también, ¿no? Y, finalmente, evidenciar dentro de los procesos participativos que, más allá de incorporar la perspectiva de género como una herramienta técnica, un proceso participativo que incorpore la perspectiva de género debe incorporar un compromiso político con la igualdad. Y eso tiene que ser un objetivo específico del propio proceso. En el cómo también, pues igual que en las políticas de igualdad se plantean la estrategia dual, ¿no? Esto de que hablamos de la transversalidad de género en todo lo que hacemos del proceso, o sea, eso no quiere decir, ¿no?, que a veces también con esto nos engañan a veces diciendo, bueno, ya lo he incorporado de manera transversal, ¿no? Y eso No implica necesariamente que no haya necesidad de hacer acciones específicas, ¿no? Entonces podemos incluir la perspectiva de género en todos los temas y en todos los procesos y estructuras, pero también podemos al mismo tiempo generar espacios específicos con las mujeres o que aborden directamente las cuestiones específicas que tienen que ver con mejorar las condiciones y las posiciones de las mujeres. Y por otra parte, creo que si queremos ser honestas con incorporar de una manera radical la perspectiva de género en los procesos participativos, no podemos limitarnos a momentos, ¿no? A momentos participativos, sino se trata de incorporar la perspectiva de género en el proceso y como proceso. O sea, si partimos de que la incorporación de la perspectiva feminista en los procesos participativos deben facilitar el empoderamiento de las mujeres, el empoderamiento de las mujeres solo puede entenderse como un proceso y no como un momento participativo. Entonces, bueno, pues en ese sentido hay que darle el tiempo, como decía también Natalia, el tiempo, el espacio y los mecanismos adecuados. En el cómo, pero más relacionado con las pautas, voy a ir así un poco ágil porque si no me voy a enrollar y me voy a alargar mucho y no quiero no dejar tiempo para las intervenciones, pero sí me parecía que había como algunas cuestiones así como prácticas que podíamos tener en cuenta. Las voy a nombrar y luego si queréis las podemos desarrollar. O sea, inicialmente me parece importante que cuando se pone en marcha un proceso participativo haya un acuerdo inicial múltiple, ¿no? Yo le llamaba en este sentido. Y múltiple en dos sentidos. Por una parte, creo que es importante que en ese acuerdo inicial se participe a nivel político, a nivel técnico, que yo creo que a nivel técnico también tenemos mucha influencia en cómo ponemos en práctica un proceso participativo, y también a nivel social, ¿no? Creo que los tres niveles tienen que acordar inicialmente no solamente el qué queremos, sino el para qué lo queremos, ¿no? Y introducir aquí todos los objetivos. Y dentro del acuerdo político me parece fundamental la alianza de las concejalías de igualdad y de las concejalías de participación allí donde estuvieran, ¿no? Si se trata de dos concejalías diferentes, me parece importante que las dos participen. O sea, no solamente que el personal técnico de igualdad y de participación nos pongamos de acuerdo, sino que también haya un acuerdo político desde esas concejalías. Independientemente de que, lógicamente, alcaldía también tendría que plantear, ¿no?, una línea general y un compromiso político. Y luego dentro del acuerdo social, aquí también me parece importante que además de ser diverso y tener en cuenta aquellas personas que normalmente no participan porque no pueden, porque no saben o porque no quieren, también tengamos en cuenta no solamente que participen mujeres, sino que participen los colectivos feministas como interlocutoras válidas, ¿no? O sea, que tienen toda una reflexión sobre prácticamente todos los temas. Entonces, bueno, pues me parece importante que si queremos incorporar la perspectiva feminista en los procesos de participación, lo hagamos con las feministas, ¿no? Que a veces nos resulta más fácil incorporar los lenguajes y las teorías y menos a veces a las personas, ¿no? Entonces, bueno, pues me parece también que hay que tenerlo en cuenta. Por otra parte, a la hora de diseñar los objetivos de un proceso participativo, me parece que también es importante que la perspectiva de género esté de manera transversal en el objetivo general, pero ¿por qué no haya un objetivo específico que tenga que ver con fomentar la igualdad de género en determinado ámbito? Y creo que eso hay que visibilizarlo porque si luego, como veremos, queremos hacer indicadores de género, si no lo ponemos en el objetivo y en el resultado esperado, van desapareciendo a medida que vamos planificando el proceso, ¿no? Entonces, bueno, pues yo creo que lo mismo que el lenguaje hay que visibilizarlo y a las mujeres para que existan, los objetivos específicos de género también hay que visibilizarlos y enunciarlos para que luego podamos darles seguimiento. En cuanto a los equipos de trabajo que montamos para los procesos participativos, creo que es importante que haya una representación equilibrada, por supuesto, pero creo que también los equipos de trabajo tienen que tener formación. Al menos hay que garantizar que haya una persona que tiene formación específica en igualdad para poder garantizar la perspectiva feminista en los procesos participativos. Y además de esto, Creo que hay que ofrecer dentro del propio proceso una formación específica sobre igualdad y el ámbito del que se esté hablando, para poder hacer de alguna manera una participación con conocimiento y que pueda de alguna manera, pues, darnos pautas y luces sobre los temas claves en determinada área. También me parece que la cultura organizativa, ¿no?, que a veces hablamos en las instituciones o en las asociaciones, es importante, pero estoy hablando de la cultura organizativa del propio proceso, ¿no? Todas esas cosas que no se ven o que no se hablan, que tienen que ver un poco con el imaginario de los procesos, creo que hay que cuidarlo también, ¿no? Pues dónde nos reunimos, por ejemplo, ¿no? Los espacios son muy simbólicos, no es lo mismo, o sea, si por ejemplo hubiera espacios feministas o de visibilización, pues no sé, de la memoria de las mujeres en determinada ciudad, pues puedes elegir ese tipo de espacios para hacer los procesos, de forma que aproveches, ¿no?, para poner en evidencia y rescates, por ejemplo, pues la memoria histórica de las mujeres en determinada ciudad, ¿no? De alguna manera que esté presente siempre esa sensación de que en este proceso participativo la perspectiva feminista está presente todo el tiempo. Y también en los equipos de trabajo la dinamización y la toma de decisiones, ¿no? El introducir mecanismos que faciliten, por ejemplo, pues lo que hablaba antes Natalia, que tienen que ver con la toma de palabra, sobre qué hablan las mujeres, cuáles son los tiempos, que no se monopolice la palabra siempre por parte de los mismos, cómo facilitar la participación de las mujeres, bueno, pues todas esas cosas con técnicas específicas que las tenemos a disposición, ¿no? Y que lo que hay que hacer es aplicarlas. Respecto a los temas, me parece importante que haya presencia de mujeres no solamente en los temas que tienen que ver con incorporar la perspectiva de género, que a veces lo ponemos como una comisión aparte y ahí están las mujeres, sino garantizar que estén las mujeres en todos los espacios de la participación y que haya mujeres diversas, ¿no? Eso también es un aspecto fundamental, evitando de alguna manera que la división sexual, en este caso de los temas, ¿no?, sexogenérica de los temas, y que en urbanismo y hacienda, por ejemplo, estén solo ellos y que ellas estén en cuestiones que reproducen, ¿no?, todo lo que tiene que ver con los cuidados, la política social y demás. Entonces, bueno, pues intentar de alguna manera que haya representación. Y aquí también me parece importante rescatar lo que decía antes Natalia, ¿no?, de hay veces en ese poder participar, ¿no?, que no es lo mismo plantear, por ejemplo, los temas de urbanismo en general, ¿no?, que pudiéramos, no solamente las mujeres, hay muchos hombres que tampoco saben nada de urbanismo, ¿no?, pero que directamente no te sientes invitada porque crees que no tienes nada que decir, ¿no? Sin embargo, si planteamos también incorporar la perspectiva feminista en los temas, por ejemplo, desde la sostenibilidad de la vida y desde el planteamiento de que el urbanismo tiene que ver con el cuidado y con lo cotidiano y con cómo vivimos las ciudades, pues seguramente las mujeres, que son quienes al final están habitando, recorriendo las ciudades con otros trayectos, se sentirán mucho más invitadas a poder hablar de eso que si planteas una comisión sobre las políticas urbanísticas en general, ¿no? Y luego, por supuesto, a pesar de introducir a las mujeres, a veces pensamos, ¿no?, que si metemos dos mujeres en determinadas comisiones ya tenemos la representación de las mujeres, como si todas pensáramos lo mismo, ¿no? Todas tuviéramos las mismas opiniones sobre todos los temas en calidad de mujeres. Entonces, bueno, pues me parece que eso hay que romperlo claramente, ¿no? Lógicamente y afortunadamente tenemos opiniones y visiones diferentes respecto a los temas. Y respecto a los temas también me parece que no solamente hay que plantear temas específicos que tengan que ver con el género, sino hacer un abordaje feminista de todos los asuntos. Respecto a las convocatorias, canales y espacios, pues sí que ver un poco de qué manera se facilita la presencia también de las mujeres, ¿no? Ver si los espacios más amplios pueden ser espacios menos amables para determinados grupos y es mejor trabajar en espacios reducidos o al revés. También con lo presencial y online, si la brecha digital está afectando específicamente, no a las mujeres en general, porque a las mujeres en general puede ser que les afecte, pero sobre todo sabemos que afecta a determinados sectores de la población, ¿no? Más a mujeres, pero también hay que como un poco hilar más fino respecto a ese tipo de brechas, ¿no? Cuando hablamos. También en los horarios, por supuesto, ¿no? No solamente tener en cuenta las cuestiones de la conciliación, sino que es verdad también que a veces vemos la participación, ¿no? Y quien siempre participamos como la misma gente, porque entendemos la participación como una suerte de vocación sacerdotal, ¿no? Y como si tuvieras que estar, o sea, te inmolas en los procesos participativos, estás allí dándolo todo, no sé cuánto, y son mecanismos que directamente excluyen a gente que no puede hacerlo de esa manera, ¿no? Entonces hay que ver, o sea, de qué manera se plantean procesos que realmente faciliten la participación de todos y todas y que también a la gente que participa pues no la quememos por el camino, ¿no? Que también solemos tender a hacerlo. Los espacios, ver cuáles son los espacios más adecuados, ver si también descentralizamos, por ejemplo, a veces tiene que ver con que convocamos a espacios participativos en los centros de las ciudades y no pensamos en los barrios, por ejemplo, donde sería mucho más fácil que pudieran participar, ¿no? Determinadas, o sea, las mujeres o otros sectores también de la sociedad. Y, por supuesto, lo que comentaba antes Natalia de los recursos de conciliación. En la identificación de los problemas, pues el diagnóstico compartido que también comentaba antes Natalia, plantear la necesidad, ¿no? de la construcción colectiva del conocimiento, y desde ahí yo creo que eso invita más a la gente a participar, ¿no? El conocimiento está ahí, lo que hay que hacer es saber recogerlo y canalizarlo a través de los procesos participativos. Desagregar los datos, pero no solamente desagregarlos, sino luego procesarlos, ¿no? A veces invertimos un montón de esfuerzo y de tiempo en que los datos estén desagregados y luego no hacemos nada con ellos. Entonces, bueno, me parece importante también procesar toda esa información. La observación en distintos ámbitos, que también se comentaba antes, el ámbito público y privado y el ámbito comunitario. Ser capaz también de analizar cuál es la capacidad de género del propio proceso, ¿no? Lo que hablábamos antes de si hay formación y si no hay formación poder ofertarla. La priorización de necesidades. Respecto a la planificación, también comentaba antes que haya objetivos generales del proceso, pero también objetivos específicos que busquen la igualdad. En la implementación, lo que comentábamos un poco antes respecto a la perspectiva de género en todo el proceso, la composición de equipos, técnicas, también el presupuesto, que el presupuesto incluya, se pueda hacer un análisis del presupuesto del proceso participativo desde una perspectiva de género, ¿no? Que si lo hiciéramos respecto a los procesos que hemos hecho nos llevaríamos bastantes sorpresas. Y en el seguimiento y evaluación me parece importante también introducir no solamente indicadores cuantitativos, sino también cualitativos si queremos dar cuenta de los procesos de empoderamiento, que la información cuantitativa nos da poca información de lo que queremos medir, y también distinguir entre desagregar los indicadores por sexo y establecer también indicadores específicos que nos den cuenta de en qué medida ese proceso está fomentando la igualdad de género, ¿no? Poder contar con los dos tipos de indicadores, indicadores sensibles al género y indicadores de género. Y finalmente, sistematizar lo que hagamos. Yo creo que cuando vamos a hacer estudios sobre el género en la participación nos damos cuenta de que a veces hay un montón de prácticas que no están sistematizadas, ¿no? Entonces, a mí sí que me parece importante no solamente evaluar lo que hagamos, sino también sistematizarlo para poder no empezar todo el rato desde cero, ¿no? Sino de seguir un poco a partir de las prácticas de otras. Nada más, para finalizar, decir que como hay poca sistematización, hay pocas experiencias de las que aprender, ¿no? Que al final hay muchas prácticas, pero no están sistematizadas, que hay más momentos, ¿no?, de incorporación de la perspectiva de género en los procesos que procesos con perspectiva de género, y que hay más mujeres en procesos de participación que género en la participación. Entonces, bueno, pues intentemos experimentar y sobre todo intercambiar y sistematizar las prácticas. Perdonad si me he alargado y eskerrik asko. Eskerrik asko, Mireia, mila esker. Y sí, ¿no? También recogiendo un poco de lo que traías, gracias por este esfuerzo de síntesis, ¿no? En un tema tan complejo y tan amplio, y a la vez por profundizar también un poco, ¿no? En toda esa complejidad. Un placer también, como Natalia, escucharte. Muchas gracias. Espero que las personas que estabais escuchando, pues sí, os inspirase mucho y os generase muchas reflexiones, muchas preguntas. Yo estoy todavía así como, guau, con la cabeza en ebullición. Entonces, sí, igual nos podemos dar como unos segundos, un minuto, igual no, igual ya hay gente que tenéis preguntas. Bueno, vou a cambiar ao galego outra vez. Sí, que tedes preguntas para Natalia, para Mireia, reflexións que queredes compartir. Nese caso podedes ir escribindo xa no chat os vosos nomes ou movéndose algunha man. E se non, falando de tempos, non, nos podemos tomar un momento para realmente ver que queremos compartir, preguntar. Mame rápida, xa ten algo por aí. Quizáis alguén máis. Sí. Non sei se empezo xa, sí, a preguntar. Sí, gracias por romper o xeo. Si estás sí, aí vou para romper o xeo, xusto. Bueno, é máis que unha pregunta, é unha reflexión, tanto para Natalia como para Mireia. No caso de Mireia, no que estivo explicando, me sentí moi reflexada en algúns momentos, sobre todo, bueno, traballar a nivel técnico no Concello de Narón, moitas veces nos atopamos con as trabas de que a nivel político non acaban de ver a transversalidade de xénero, non? E bueno, hai un pouco de todo, hai concelleiras, que non é por facerlle o conto a Cati, pero hai concelleiras que, como vedes, saben que nos procesos participativos é interesante incluir o que é a igualdade, a inclusión. En cambio, hai outras concellerías donde pensan que simplemente a igualdade o leva a concelleira ou o concelleiro de igualdade. Entón, non acaban de ver que en realidade é algo transversal, e moitas veces temos moitas trifulcas porque moitos procesos poderían ser moito máis interesantes, inclusivos, si acabaran de ver, acabaran de incluir, no, a visión feminina. Entón, bueno, simplemente pois intentar, na medida do posible como técnica que acaben de asimilar o importante que é traballar así, traballar de maneira transversal. Bueno, a ver si este tipo de iniciativas tamén nos sirven un pouco para reflexionar, se non acabamos de ver esa visión, porque eu creo que é o camiño a seguir e que non ten sentido traballar simplemente a igualdade dende a Concellería de Igualdade, nin moito menos, non? Entón, bueno, darvos as gracias por participar nestas ponencias, e, bueno, que seguiremos traballando pola igualdade. Me pareceron moi interesantes moitas das reflexións que fixéchedes. Tamén nos atopamos con outro problema, que ás veces en convenios que temos con entidades que intentamos que inclúan xa unha perspectiva inclusiva de xénero, lle resulta moi difícil cando ao mellor lles pedimos os datos desagregados, e, bueno, o linguaxe tamén inclusivo, que son cousas que pouco a pouco o van entendendo, que nun principio lle resultan super difíciles de levar a cabo nos seus proxectos, pero eu creo que pouco a pouco, a longo prazo, lograremos que vayan entendendo a importancia da inclusión, non? E, bueno, pouco máis, simplemente isto, unha reflexión un pouco para iniciar, non? Que me vexo moi reflexada a nivel de gestión da administración, pois o difícil que é ás veces lograr que a nivel político se vexan estas cousas tan importantes. Gracias, Mame, por esa reflexión que eu creo que estaba presente, non? Un pouco tamén o que traía Natalia e Mireia. Nada dá por feito incorporar esta mirada, nin como políticas, nin como técnicas, nin como activistas, nin como Entón, sí, quizáis esta é unha cuestión, no, de como facemos isto tamén, como supoño que parte do que traes é estou traballando nun concello e desde aquí, no, teño que cada día tensar e é difícil, no, manter esa tensión. Sí, non sei se Natalia parecía que había algo sí, que querías. Sí, nada, simplemente. Gracias, Mame, e dicir que eu tamén me sinto identificada porque estuve bastante tempo nese rol e sei que é absolutamente desolador, porque o papel de estar sempre, pois eso, pedindo casi favor e suplicando que veixan algo que é realmente obvio, e sei que ademais eso que queima moito psicolóxica e emocionalmente, porque non todos os días tes a mesma enerxía para poder facer eso e que é complicado. E despois a nivel galego, que bueno, que un pouco que analicei máis empíricamente, pois bueno, salíame no 2015, cando rematei a tesis, non era unha investigación da legislatura 2007-2011, un porcentaje realmente pequeno de concellos que afirmaban estar aplicando a estrategia do mainstreaming de xénero ou que o seu obxectivo en materia de igualdade era transformar as estruturas e os roles de xénero. Entonces, quéroche eso, que a realidade é realmente bastante complicada, que o que vimos a nivel teórico, que parece todo moi, o sea, é moito máis fácil a teoría que a práctica e a veces hai moita distancia, pero bueno, é necesario ter presente a teoría e empaparse dela de vez en cando para poder seguir, porque se non tampouco é posible, porque é un traballo que te acaba queimando realmente, porque a transformación é moi lenta, a pesar de que sí que se consiguen avances, e cando consiguen esos avances, pois é moi gratificante, pero bueno, é complicado. E nese sentido eu entendo que a vontade política é determinante e a formación tamén é importante, porque ao mellor non sempre ten o mismo efecto, pero si vas pouco a pouco dentro do que sería o personal técnico, formando a todo o personal técnico, bueno, pois é posible que vayan mellorando a súa actitude. E despois tamén creo que é importante espacios de traballo conxunto, espacios onde poidas traballar conxuntamente, establecer relacións personais que ao mellor faciliten ese traballo técnico e nada. Eso, simplemente que te entendo perfectamente e que comparto tamén a túa perspectiva. Sí, yo la verdad es que, vamos, es en nuestra experiencia aquí en Euskadi a las técnicas de igualdad yo creo que nos han salvado las redes entre diferentes técnicas también, que bueno, además de intercambiar, ¿no?, estrategias, a veces han sido como un poco de desahogo, ¿no? Muchas veces para poder... Pero es verdad que en este caso hay muchas veces que la gente que trabaja en participación vive algunas frustraciones bastante similares, ¿no? Entonces, yo para mí creo que también hay con las transversales, aquí nosotras nos pasa con las áreas sobre todo de euskera, de inmigración, con convivencia y diversidad, pues que estamos un poco en la misma y creo que eso nos facilita. Luego, a nivel político, para mí ha sido también muy interesante. Yo antes de trabajar en Vitoria trabajaba en Eudel, en la Asociación de Municipios Vascos, y pusimos en marcha una escuela de empoderamiento para mujeres políticas. Y yo creo que eso fue superinteresante para luego el trabajo que se hacía en los municipios, ¿no? Porque yo sentía por lo menos que las técnicas de igualdad íbamos haciendo una evolución en el análisis, en lo que teníamos muy claro lo que queríamos, pero es como que íbamos solas, ¿no? De alguna forma, y entonces me parece como interesante poder buscar espacios de participación también con ellas, ¿no? Y que además hagan una reflexión desde su posición, ¿no? Que muchas veces están también atravesadas por muchas desigualdades y enseguida se entiende, ¿no? Cuál es la necesidad de articulaciones, de, no sé, para mí, por ejemplo, ese trabajo de, por una parte, facilitar espacios de empoderamiento y participación y formación para ellas solas y, por otra parte, también en intercambio con el personal técnico y con los colectivos feministas, ¿por qué no, no? De manera que al final se puedan hablar también, ya no tanto, ¿no?, que desde la posición de cada una, sino desde lo que nos pasa a todas y luego veamos y nos reconozcamos cada cual en su rol, ¿no?, que creo que también es importante. Hola, buenas. No sé si se me oye. Soy Eugenia Rey, no tengo la cámara, perdón. Nada, al hilo de lo que estabais comentando, Bueno, ante todo me presento, porque si no a lo mejor no se entiende el comentario. Soy politóloga y formadora de igualdad. Y entonces me parece muy interesante lo que decía Natalia, porque es lo que yo he hecho más en falta, la formación que se le pueda dar precisamente a nuestros representantes, a aquellas personas que tienen que realizar las políticas públicas, que al hilo de lo que comentabais, que no integran la perspectiva de género, pero es que muchas veces yo creo que es por desconocimiento total. Quiero decir, no se puede tampoco, digamos que creer que las personas van a aplicar una metodología cuando es que realmente lo desconocen. Entonces, desde ahí abogo, como formadora de igualdad, obviamente, a que se creen más espacios donde se pueda realmente enseñar y formar en lo que es la perspectiva de género, el mainstreaming y todo esto relacionado con, por supuesto, con la participación política. Y nada, simplemente esa era mi reflexión, mi aportación y eso. Y dar las gracias también por este espacio. Me ha parecido, por desgracia, me enteré tarde, no pude estar en la sesión del 15, pero encantada de que existan precisamente estos espacios donde se traten estos temas que, a mi modo de ver, por desgracia, no se suelen tratar de una forma académica, sensata y digamos que de personas que realmente saben de lo que están hablando. Es por lo menos la impresión que yo tengo en el ámbito en el que yo trabajo. Efectivamente, hoxe rigor e bo facer había moito. Bueno, si me permitides, non vexo que ningunha das outras participantes teña pedida a palabra. Entón, bueno, pois vou aproveitar un pouquiño para facer tamén así unha pequena reflexión, non?, a partir das cousas que falastes. Nós, como ben decía Mame, entendemos a importancia da transversalidade, é moi difícil de traballar e sí que temos posto tamén as miras nesa formación, non somente para os políticos, senón tamén pois para o persoal técnico dentro do Concello, porque efectivamente está dividido <laughs> en departamentos estanco, e o falábamos xa na anterior xornada, eu dubido que todo o persoal técnico do noso municipio e do noso concello teña coñecemento siquiera de que temos un plan de igualdade, de que temos un regulamento de participación cidadá, de cales son os mecanismos, de como funcionan e demais. Tomei varias notas do que fuchedes dicindo, me parece importantísimo que ás veces temos efectivamente un consello sectorial de igualdade donde tratamos pois os temas ou tratamos de dar visibilidade aos temas que importan ás mulleres, e me parece interesante o que decíades de ver que queremos, para qué e como, non? Porque ás veces, bueno, é moi difícil tamén facer que as persoas que están nese espazo por iniciativa propia aporten cuestións ou nos trasladen cuestións que queiran tratar aí, profundizar aí, e se convirte nun espazo meramente informativo no que nos chegamos, informamos, damos as ideas, pero logo, bueno, parece como que se queda un pouquiño valeiro de contido. E sí que quería preguntarvos que vos parece de que en eses espazos nos temos, como vos decía, o Consello Sectorial de Igualdade, non de muller, sino de igualdade, porque pensamos que é importante incluir tamén a participación da parte masculina neses espazos. Pensamos que para acadar a igualdade é importante que tamén os homes escoiten e manifesten, non? No, en concreto, temas sobre xénero e igualdade. Non soamente a parte técnica, a parte política, senón tamén ambas as dúas partes, tanto de homes como mulleres, porque nese senso sí que ás veces tivemos algunha queixa, non? Manifestando que realmente solamente deberían participar mulleres. Non sei como vedes vos como parte técnica e que tedes unha experiencia en todo esto. Bueno, yo creo que respecto a los espacios de participación o en los consejos de igualdad, Para mí lo importante no es tanto si son mujeres o si son hombres, sino si son colectivos o ciudadanía que trabaja por la igualdad. O sea, sí me parece que la interlocución, o sea, por lo menos aquí en las últimas reflexiones sí que estamos hablando más, o sea, no tanto de, por ejemplo, uno de los proyectos que tenemos, no solamente en Vitoria, sino en varios municipios de Euskadi, que creo que en torno a la participación y la igualdad es de lo que está dando mejores resultados, son las escuelas de empoderamiento, ¿no? Que en algunos casos son escuelas de empoderamiento para mujeres, pero por ejemplo en nuestro caso es una escuela de empoderamiento feminista. Entonces no se trata tanto de si son ellos o son ellas, porque ellos también tienen que ser, sino de los contenidos que se puedan trabajar, ¿no? Eso es lo que marca la diferencia. Y respecto a los consejos, yo sí creo que en los espacios de participación las personas interlocutoras tienen que ser colectivos fundamentalmente y tienen que ser no necesariamente colectivos, solamente colectivos de mujeres, pero si hay hombres tienen que ser colectivos de hombres que trabajen por la igualdad o colectivos mixtos que tengan entre sus objetivos la igualdad. Pero sí que marcar un poco eso como requisito para que de alguna manera las interlocuciones y los temas estén claros de cuál es el marco de abordaje, ¿no? Para mí lo que tiene que diferenciar un consejo de otro es cuál es la perspectiva de los temas y el objetivo. A ver, en relación a participación nos consellos, pois realmente non sabía que en Narón o Consello de Igualdade era mixto. Non sei se se me escapa e se foi cambiando, pero en Galicia debe ser dos únicos que ten este carácter mixto. E claro, como non sei como é o regulamento e como funciona, tampouco che poido dar unha opinión. Sí que me remite ao debate que xa é bastante, que ten bastante, non, trayectoria sobre os espazos mixtos e os espazos non mixtos e poido entender que orixinariamente os consellos de mulleres, non, naceron para darlle un espacio propio, neste caso ás organizacións feministas e asociacións de mulleres para interlocutar, en este caso coas administracións locais para escoitar as súas demandas e plantexar políticas neste sentido. Pero, bueno, non, de entrada non o sei, tería que ver como funciona e tal. E en todo caso, tamén concordo con Mireia que pode haber outros espacios non mixtos si se consideran necesarios, porque eu non descarto que sí que se consideren necesarios, porque hai todos os hándicaps que vimos anteriormente, non? E esas asimetrías de poder que poden supoñer problemáticas á hora de participar en igualdade de condicións. Por outro lado, os consellos de participación, pois hai moitos análisis sobre os mismos, non? E críticas, non? Polo feito de como pois as súas funcións, de algunha maneira, despois de 30 anos, non? Pois a mellor non son as que se agardaban desde o principio, non? Dícese, bueno, por unha banda, dende as organizacións feministas e de mulleres, o feito de que señan consultivos, pois acabou desgastando, non? E acabou cuestionando un pouco o rol que elas teñen, non? En sitios como, por exemplo, Barcelona, pois, eso, chegouse a cuestionar o sentido, non? Do rol que xogan, e estáse pensando, non? E mirando a posibilidade de que non señan meramente consultivos e que teñan maior capacidade de influencia para que eses espazos poidan ter continuidade, porque senón, tal e como estaban neste punto, pois ao mellor, non sei se irían a morrer, pero pouco lles faltaría, non? E despois, por outro lado, outra das críticas que se lles ten dado é o feito de que non son ao mellor todos representativos que deberían, non? Que a pluralidade de mulleres non están neses consellos que supostamente, bueno, é o debate que facíamos antes sobre o sentido da participación, para que sirve? Entonces, bueno, eu non sei, ao tema dos consellos sí que lles daría unha volta como espazo de participación, si realmente queremos que cumpla esa función de participación no marco de todo o que falamos aquí antes, Mireia e máis eu. Habería que darlles unha volta. Non digo que haxa que eliminalo, pero ao mellor sí darlle unha volta para que señan estruturas máis flexibles, máis representativos e para que teñan máis capacidade de influencia. E o papel dos homes claro, o sea, non o tiña moi pensado porque é a primeira, en este caso en Galicia, a primeira experiencia que conozco que seña mixto. Ten sentido. Si un Consello de Igualdade, efectivamente, pero bueno, non, tería que pensalo máis e non sei que dinámicas se poden xerar. En todo caso, sí que ten sentido que dice Mireia, no sentido de que si é da organizacións e asociacións, efectivamente, as organizacións ou asociacións de homes que participen terán que ter como obxectivo pois a promoción da igualdade, para que teñan cabida aí porque entendo que a representación ou a participación no Consello é a título de organización ou tamén hai participación individual no voso Consello. Bueno, non podemos interlocutar, non sei, depende de como señan os estatutos, habería que ver que encaixe mellor se lle pode dar. En cualquier caso, no me quiero alargar, pero sí que creo que durante muchos años en las políticas de igualdad los consejos de participación se han visto como el único espacio de la participación que servía para todo, ¿no? Y ahí se metían los procesos, las interlocuciones, la rendición de cuentas. Y creo que igual lo que hay que preguntarse es el consejo para qué es, o sea, cumple una función muy concreta, ¿no? Y en función de lo que queramos que sea, pues será una respuesta u otra, ¿no? Efectivamente, habría que matizar si es una cuestión de facilitar la representación y la incidencia de las mujeres, pues entonces está claro, ¿no? Si es hacer una rendición de cuentas y ver cuál es una valoración de las políticas de igualdad, bueno, pues igual habría que ampliarlo a otra gente. Si es canalizar la participación de las mujeres, pues igual más a título... Yo creo que sí que hay que definir y sobre todo tener claro que no se agota la participación en una estructura. O sea, de hecho, yo cada vez soy más partidaria de vincular estructuras ad hoc para cada proceso, porque cada proceso te pide unas agentes, también unas agentes. Luego, además, si no estás quemando a los colectivos feministas porque les llamas para hablar de todo, igual no les interesa todo. Entonces, hay que ver, yo creo que para cada proceso y cada para qué, o sea, cuál es la estructura, cuál es el mecanismo y cuáles son las personas. Gracias. Parece que hai moito interese, non? E unha cuestión moi central, isto do que estades a falar. Hai dúas palabras pedidas, entón, se vos parece, lles damos paso e logo, se cadra, podemos seguir falando aí. Sí, comentar que unha das compañeiras, Mar, trasladaba unha pregunta polo chat que eu vou a formular. Estaba comentando con ela cal era o enfoque da pregunta, pero creo que ela engade unha ben interesante terceira pata a esta idea daquelas cuestións que deberían ser transversais, non? Que estamos falando da participación, estamos falando da perspectiva de xénero, ela engade esta cuestión da acción ante o cambio climático, non? E nos pregunta pois polos cruces, polos puntos de contacto dese, tanto Natalia como Mireia, o mellor podedes compartir pois algunha experiencia ou algunha reflexión que teñades a este respecto, como dende o cruce da participación e perspectiva de xénero no deseño de políticas públicas podemos ademais facer incidencia en temas medioambientais. Eu non teño experiencia e tampouco controlo a literatura, sinto moito, pero efectivamente é necesario, imprescindible incluir a perspectiva de xénero. Agora, por exemplo, aquí dentro do grupo estábamos traballando, que non é eso directamente, pero, por exemplo, en como incluir a perspectiva de xénero na economía circular, non? Que podería ser unha achega pequeniña dentro do que sería eso tan grande que a loita contra o cambio climático. E é posible, o que pasa que é un ámbito moi especializado e non sei se a pregunta que é exactamente como. Martín, a pregunta é exactamente como incluíla ou... A pregunta era máis xenérica, no sentido de que nos podedes contar acerca deste cruce, se tedes algunha experiencia, No, Nos acabamos de plantexar, como decía, un grupo, un proxecto de investigación europeo e o que sí sabemos é que non hai demasiada literatura e que neste caso, bueno, a nivel europeo, a Unión Europea sí que o está impulsando, está xerando fondos, non? E convocatorias específicas e require como algo positivo, non? Algo que valora positivamente, non? Á hora de seleccionar os proxectos, a incorporación da perspectiva de xénero. E no para nós, como liña de investigación, sería a primeira vez que intentaríamos, non? Que meteríamos a cabeza nese ámbito de estudio, pero no que é o ámbito das políticas públicas, sinto, pero non teño experiencia. Se a ti te serve, Mireia, a compañeira Mar fai fincapé como na palabra sinerxias, non? Das sinerxias creadas entre este tipo de obxectivos. Sí, yo la verdad es que tampoco he trabajado específicamente en este ámbito, pero bueno, sí que creo que se conectan primero desde la propia conceptualización, ¿no?, de qué entendemos por feminismo, ¿no? O sea, si hablamos desde un posicionamiento de un feminismo internacionalista, ecologista, que pone, ¿no?, la sostenibilidad de la vida en el centro, pues es que ambas aproximaciones son totalmente necesarias que vayan de la mano, ¿no? En ese sentido también, cuando estamos hablando de ahora, ¿no?, en nuestros marcos teóricos y en nuestros discursos sobre que las vidas son dependientes, ¿no?, y que somos vulnerables y que además la relación con la naturaleza y la sostenibilidad, pues bueno, yo creo que en la propia argumentación son dos ámbitos que van totalmente de la mano, ¿no?, desde los marcos en los que trabajamos en las políticas de igualdad. Y luego también es verdad que yo en su momento, cuando estuvimos analizando diferentes prácticas para hacer este cuadernillo y luego posteriormente algún otro estudio que hemos hecho, es verdad que de las pocas prácticas que había, muchas venían de los movimientos ecologistas, ¿no?, de mujeres que tenían sobre todo una doble militancia, ¿no?, en movimientos ecologistas y en el movimiento feminista, ¿no? Entonces, yo creo que falta por sistematizar mucho, pero hay práctica también desde la que se puede tirar. En ese momento no se llamaba cambio climático, pero estábamos hablando de una agenda, ¿no?, ecologista que se cruza totalmente con lo que estamos hablando. Vale. Bueno, pois gracias pola palestra, porque a verdad que é moi interesante, como a do outro día, e ao principio non iba a decir nada, porque digo, ui, xa está todo dito, xa explicaron moi ben, pero despois me empezaron a vir cousas, así que máis xente preguntaba. E hai varias cosas que me chamaron moita atención. Unha é que me deu unha impresión da parte de vosas dúas, como de que estábamos nun momento de, xa estamos superformadas, xa sabemos todo, xa fixemos ese traballo así como máis de base, non? Nas escolas de empoderamento en diferentes sitios, hai técnicas de igualdade, hai concellos que están traballando a diferentes niveis en diferentes sitios, e que como que era un momento de empezar a incidir tamén fora deses espacios específicos de igualdade para aqueles outros espacios dentro do que a política, en a súa dimensión máis grande, non só de partidos políticos, donde poderíamos entrar e transversalizar, non? Despois, claro, xa falaste desde que a teoría iba máis rápido que a práctica, entonces xa se me caeu toda esa, digo, ai, que ben, xa estamos aí preparados. Pero sí que creo que algo tamén relacionado con esta última pregunta de Mama Rodríguez, e que tamén ven co que iba a preguntar aquí agora, que tamén mencionaches sobre todo Mireia, que falaches do importante que era crear esas redes de apoio e sobre todo eses espazos de diálogo e de traballo entre políticas, técnicas e os colectivos feministas. Sobre todo fago incidencia nos colectivos feministas porque non sei hasta que punto, por exemplo en Narón ou en outros concellos da Galiza se ten en conta o colectivo feminista ou hasta que punto, donde eu normalmente estou máis activa na Coruña e non tivemos unha moi boa experiencia mesmo con partidos políticos afíns e con os outros pois, totalmente inexistentes, pero sí que creo que son fundamentais precisamente por eso, porque decides, porque nós na práctica sí temos contacto con técnicas de igualdade e sí temos contacto con algunhas políticas, non? Entonces, como se poden crear eses espacios, ou se hai experiencias en Narón ou outros donde vos estiverades traballando, donde realmente se chamen os colectivos feministas para traballar en mesas de creación que realmente poden ser algo que dure alén de que X partido político este gobernando. E en relación con iso, tamén pensar que para transversalizar tamén se pode chamar a asociacións e colectivos feministas que creo que evidentemente a día de hoxe hai un tecido social enorme, feminista tamén na Galicia, aínda que pareza mentira, que casi podes coller de calquera especialidade e encontrar, hai ecofeministas, hai mulleres feministas máis dedicadas ao tema laboral, e chamar a eses grupos para que vayan directamente a eses outros espacios políticos, non? Xa non que vayan só, vamos a ir ao Consello de Participación, que decíades que como un pouco a que son desastre, pero que estuvo moi ben e creo que sigue estando moi importante para que vayamos collendo. espacios de participación, pero si se queda no único, e realmente sabemos que servicios sociais e participación ten menos recursos, menos importancia e peso político, pois como infiltrarnos, non? O mellor é o noso momento de colonizar os outros espacios porque hai mulleres formadas a diferentes niveis e o bon que ten o activismo é que ten menos contas que dar a ninguén, non? Que pode meter esa forza que o mellor técnicas para técnicas e para políticas mesmo é máis difícil. Non sei como, si tedes experiencias, que opinéis sobre isto, ou, bueno, a favor ou en contra. Quizáis o dicir antes de que Natalia, Mireia ou outras reflexións poidan, bueno, dialogar con isto que trae Mariola, comentar que son as 6:45, quedan uns 15 minutiños, entón animar a que se alguén ten algo aí picándolle na lingua, pois pida agora a palabra, porque senón con isto iríamos completando. Bueno, pois xa que teño aberto o micro, empezo eu. Aínda que creo que te dirixías un poquiño máis a Mireia, non? Non sei. Creo que sí que varias cuestións. Os pactos de xénero parécenme imprescindibles, o sea, e en todas as administracións que estuven é algo polo que aboguei, porque dende o feminismo é algo si estás empapada do feminismo é algo do que eres moi consciente e sabes que necesitas facer pactos con outras feministas estando noutros roles. É obvio que se teñen dado, non sei se ao mellor especificamente en Narón non ou en administracións concretas, pero a nivel internacional en xeral téñense producido e está demostrado, non, que cando estes pactos se producen, pois as políticas de xénero, non, e o feminismo gaña, e ademais que en moitos casos son imprescindibles para que se poidan producir cambios importantes, non? Que o feminismo esteña facendo bueno, o seu traballo, entre comillas, dende a rúa e esteña presionando e esteña facendo fincapé en determinadas cuestións ao mesmo tempo que as políticas e as técnicas están facendo eso dende dentro da institución, eso é imprescindible e, polo tanto, creo que ten que ser así. E, bueno, que pasa? Que a veces non é posible de todo, pero hai que intentalo, non? Dependerá de cada contexto e tamén do papel que xogue en cada contexto cada actor. E despois, tamén relacionado o de incidir, a pregunta en concreta, Mariola, era como valoramos o feito de que poidamos incidir noutros espazos que non señan específicos, non mixtos, o sea, específicos de mulleres ou específicos de igualdade, se non entendín mal. Sí, poderían ser tamén utilizadas esas feministas que están un pouco de fora como axentes para incidir neses espacios. En espazos non, o sea, en espazos mixtos. Sí, en espazos mixtos e non especificamente de igualdade, sino de urbanismo, de O sea, utilizar, quero dicir, alianzas co movimento feminista para, é dicir, que o movimento feminista presione ao mellor, non? Ou faiga determinadas actividades para, sí, claro. De feito, creo que tamén é, eu creo que é unha, polo menos é unha práctica que eu teño vivido, en ámbitos donde é complicado, difícil, ou non hai pois, por exemplo, urbanismo, non? Suficiente conciencia ou vontade, non? Incluso política, porque pode ter vontade política a concelleira de Igualdade e de Participación, pero non tela a persona que leva urbanismo, establecer esa alianza e que a demanda veña de fora, e que seña eso acordado previamente é moi positivo e se se pode facer, claro que está ben que se faiga, claro. Pero eu creo que eso, bueno, que esas prácticas de algunha forma mellor non son visibilizadas porque non son de todo políticamente correcto desde algunhas perspectivas, pero sí que se producen a veces, téñense que producir e é positivo que se produzcan. Esa é a miña opinión, vamos, abogo por elas. E despois, en relación ao que comentaches tú tamén agora e que comentou antes Mireia, as redes de apoio e as escolas de políticas, moi brevemente, a miña experiencia sendo axente de igualdade en Barcelona, podo dicir que tamén a rede de axentes de igualdades que había, que se xerou a nivel da provincia de Barcelona, era un luxo, o sea, era un espacio no que nos dábamos espacio mutuo, pero tamén de aprendizaxe e de xenerar sinerxias positivas que favorecían o desenvolvemento das políticas. Polo tanto, é algo que de poder facerse, recomendo total e absolutamente, porque sirve como contrapunto e pa contrarrestar a realidade que nos explicaba Mamen, creo que era, sí, Mamen, ¿no? De que vivíamos como técnicas, pois, ailladas, non? Dentro das organizacións. Sí, en ese sentido, antes de contestar al otro, yo creo que en el tema de las redes, incluso para poder interlocutar con los colectivos feministas, a mí me parece que esto lo hemos explorado menos, pero yo tengo un poco la sensación de que a veces la articulación en el propio municipio resulta más compleja, porque igual estás planteando una interlocución con los colectivos feministas y a nivel político, por ejemplo, se puede ver como una cuestión de una interpelación directa, ¿no?, sobre lo que tiene que ver contigo o al revés. Entonces creo que hay temas que tienen que ver con alianzas en el municipio, pero las mismas redes que tenemos con técnicas de otros municipios, la articulación con los colectivos se puede hacer también en espacios más amplios, que no tengan que ver solamente con lo que me pasa a mí en mi municipio y con mi, sino que a veces las reflexiones son las mismas en un municipio que en el de al lado y en el otro, ¿no? Entonces, a veces yo creo que dan un poco de aire el poder abrir un poco el territorio y poder hacer las interlocuciones con los colectivos de manera más amplia. De hecho, a veces hay colectivos que no están anclados solamente a nivel municipal, sino que es una misma organización que participa, ¿no?, en más sitios. No tiene sentido estar llamándole por cada municipio, ¿no?, sino que hay que ver también de qué manera nos amoldamos para cambiar el eje, porque creo que a veces hay algunos de los ruidos y de los problemas más personales que se pueden también diluir en espacios más amplios. Respecto al tema de las experiencias concretas, a mí me parece que nosotras estamos experimentando últimamente con mucha dificultad, pero yo creo firmemente en ellos, procesos de cogestión con los colectivos feministas, ¿no? Estamos viendo cómo podemos poner en marcha proyectos a través de convenios donde la gestión de los proyectos se haga de manera articulada entre los colectivos y el ayuntamiento. A nivel de procedimiento administrativo, nada hay a favor, porque todos son pegas, porque no hay nada pensado para procesos cogestionados. Pero creo que la interlocución, cuando la haces aterrizada en un proyecto concreto, que además el objetivo es compartido, muchas veces se facilita, ¿no?, esa interlocución y ese trabajo en red a través de un proyecto que tú estás compartiendo. En este caso, nosotras lo estamos haciendo con las Casas de las Mujeres y es difícil, pero es verdad que son prácticas que yo creo que lo que cueste al principio son una inversión a largo plazo para poder establecer alianzas entre el ayuntamiento y los colectivos, no solamente a nivel técnico, sino también a nivel político. Y en el último caso, respecto a la participación de los colectivos en procesos o en espacios o consejos o que no sean específicos de igualdad, yo creo que es muy importante, pero creo que también lo que comentaba antes, hay que tener cuidado, yo creo, desde la administración en no quemar demasiado a los colectivos y llamarles para todo y en todos los espacios, ¿no? Además, hay veces, no sé, yo tengo la sensación, ¿no?, que en esos otros espacios se les llama a los colectivos casi como asesoras para que digan cuál es la vinculación, ¿no?, entre los temas de igualdad y, no sé, pues si van a un consejo de urbanismo o a un consejo de deportes. Entonces, creo que hay que ver bien a qué se les invita a participar y para qué, y también que muchas veces sobre los que se les invita a participar para que hablen de cosas que ya han dicho y que incluso están escritas, ¿no? Entonces, no sé, pues por ejemplo, ahora con el tema del Plan General de Ordenación Urbana, en nuestro caso, ¿no?, que estamos trabajando, ha habido reflexiones por parte de colectivos sobre las mujeres y la ciudad, ¿no? Entonces, a veces, ¿no?, el invitarles y volver a hacerles las mismas preguntas de cosas que ya han dicho y han dejado escritas y dichas en otros espacios, creo que hay que hacer un esfuerzo desde la administración por ir a buscar cuáles son esos relatos y esos discursos que ellas ya han dicho en sus espacios y poder incorporarlos y poder trabajar con ellas desde ahí, ¿no? No, si no, yo creo que es que acaban al final un poco quemadas de que les estemos todo el rato invitando también a decir lo mismo y en todos los espacios sin saber muy bien cómo canalizar luego y a dónde van esas intervenciones. Solo que eu non entendera ben a pregunta de Mariola. Non entendía, tú decías de Acabo de entendela ao escoitar a Mireia. Tú falabas de como participar os colectivos feministas en debates ou en consellos sobre urbanismo, por exemplo. E eu entendera. Igual he entendido yo mal por el. No, eu creo que entendiches tú ben. Eu é que entendera o dos pactos de xénero, en que medida as alianzas, non, entre o movimento feminista e a concellera, neste caso a política responsable das políticas de igualdade, as técnicas de igualdade, podían facer alianzas para conseguir meter un tema na axenda política e que se desenvolvera unha política pública. Entonces a miña resposta foi nesa dirección, pero ao escoitar a Mireia creo que tú ibas polo outro lado, non, Mariola? Levar as feministas a espacios onde se debaten determinadas políticas. As dúas opcións me valen. O único, Mireia, que me encanta que digas que os colectivos se poden quedar cansados de que os chamen a sitios, porque eu creo que a realidade aquí é que non se chaman a ningún sitio, sobre todo colectivos feministas, fago especificamente, entonces creo que sería como unha novedad interesante. Outra cousa é que se lles chame e despois se vayan, que pasa con esa información, non? Porque a veces sí é verdad que se recollen esa información ou que está, as demandas se utilizan ou se recollen de unha forma, pero eso realmente despois se materializa ou se queda só en fixemos un debate moi bonito sobre este tema. Pero bueno, no, as dúas me contestástedes ben porque iba por eses varios anos. Moi ben, pois moitas gracias. Quedan 5 minutiños de novo por si hai algo que queirades dicir, comentar, xa casi. E se non tocaríame a min, creo, outra vez poñer, abrir e pechar este espazo. Sí? E que non me resulta fácil, a verdade, porque, como vos dicía ao principio, é a segunda parte, digamos, de a segunda sesión destas xornadas que abren a Escola de Participación Cidadá de Narón, que abren este curso, este novo curso, que xa de por sí é emocionante para as persoas que estamos aí traballando dende hai uns meses e esperemos que para o conxunto da cidadanía de Narón e do mundo, <laughs> no? Porque pensando tamén local e globalmente. Entón digo que non é fácil porque na primeira sesión xa había toda esta emoción, toda esta expectativa, toda estas ganas de que realmente de algunha maneira isto que estamos a falar aquí impregne e dirixa tamén e inflúa nas lóxicas que nos guíen durante, bueno, pois os próximos pasos e o futuro. Entón, eu estou moi agradecida a todas as persoas que participastes, desde a vosa diversidade de procedencias e de espazos e ámbitos de actuación. Sí, moi emocionada tamén por todas as reflexións e todo, bueno, e moi agradecida, no, por nutrir estes espazos. E sí, e sinto que abre tamén unha porta, non? A seguir, a que como escola sigamos xerando estes espazos e seguir nutrindo e seguir pensando xuntas como facer da participación das políticas públicas pois espazos realmente máis xustos, non? E que colaboren para iso. Entón, bueno, xa me calo tamén, que isto parece un speech así que, bueno, realmente moi sentido e nada máis. Non sei se alguén quere axudarme a completar. Vexo que polo chat tamén, no? Pois Eugenia, felicidades pola iniciativa, gracias por participar, que tamén di Martín, moitas gracias por esta tarde tan intensa e emocionante, enorme traballo, bravas, que di Diana. E sí, dime Martín, estáme chivando que efectivamente as xornadas quedarán gravadas no YouTube, recollidas aí para volver sobre elas, para poder estudialas e revisalas. Enviaremos vos ás persoas participantes unha pequena avaliación, porque nos interesa moito tamén saber bueno, pois que vos pareceron, como que foi o millor e quizáis o que faríades de outra maneira, e tamén ver que máis temas e como podemos seguir nutrindo isto entre todas. E nada máis, sí, compartiremos o enlace do YouTube tamén para as persoas participantes en canto estea subido. E nada, que saibas, Mirella, que desde a Galiza tamén, e isto bonito destes espazos, no? E esta oportunidade da virtualidade, de poder compartir entre territorios e experiencias diversas. como di Isabel, gracias pola iniciativa, que está ya mirando con envidia la página del Ayuntamiento de Vitoria. Y... Ahí vamos, ¿eh? Que contarles una cosa y luego... Bueno, pero ya es un síntoma de que están pasando cosas y de que hay reflexión en esta cuestión medioambiental de participación. La próxima nos vemos en persona. Muchísimas gracias. Ojalá, ojalá, pronto. Pois nada, con ese desexo de Mireia, oxalá nos atopemos próximamente noutros espazos e tamén físicamente. Deixámolo aquí por hoxe. Disfrutade da tarde e do que queda de día. Un segundiño, Andrea, que Catalina quería comentar. Sí, eu quería, Andrea, se me permites, igual que outro día dei un minuto solo, dar as grazas por, bueno, pues, por estar estas 2 horas aquí participando con nós, agradecer todos os comentarios que fun lendo no chat e ver que desperta interese que dende a Escola de Participación se abran estos espazos e que continuaremos, loxicamente, como ben decía Andrea, a traballar na medida do posible en crear outros novos espazos, outras novas xornadas para seguir profundizando de como incorporar esa perspectiva de xénero, pois non somente na participación cidadá, sino incluso, porque non, noutras áreas, e invitar os compañeiros políticos e técnicos <laughs> a que participen tamén con nós deste espazo. Moitísimas gracias ás poñentes e, por suposto, a todas as persoas que participastes. Moitísimas gracias.